Estamos facendo a clausura das actividades extraescolares educativas este fin de semana. Tiveron lugar no Centro Cívico a clausura de baile galego, teatro e pandeireta e hoxe o resto de actividades. Son participantes que levan desde principio de curso dos 4 CEIPs, San Xosé Obreiro, Galán, Arteixo e Ponte dos Brozos, hasta final de curso, en horario extraescolar de 4 a 6. A clausura da actividade realizouse en 2 días por temas de organización. Grupos como de teatro, baile e pandeireta necesitan un escenario, unhas luces e un son, por eso se fixo venres nas instalacións do Centro Cívico. Outros grupos como informática, técnicas de estudio, manualidades, só necesitan un espacio aberto de exposición, por eso se fai un día distinto nunha instalación distinta.